O presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, denunciou hoxe que o Grupo Socialista na institución provincial pon nome e apelidos en sede xudicial a autónomos que cobraron axudas da Deputación. E afirma que esta persecución sectaria e partidista terá en fronte a Deputación de Ourense, que sempre defendeu e seguirá facendo os intereses de autónomos e pemes da provincia, moito máis nesta etapa de grave crise sanitaria, económica e social. A conducta persistente contra os autónomos, contra Ourense, do Grupo Socialista na Deputación. O Grupo Socialista durante este mes, hoxe o día 15, non fixo ningunha comparecencia pública e non creo que a faga para falar do que eu vou a contar agora, que é a recepción e a resolución xudicial en base a ese recurso presentado polos 9 deputados do Grupo Socialista contra as axudas autónomos da Deputación. As axudas directas supuxeron unha achega total de máis de 3 millóns de euros, tanto para pemes como para autónomos. E tiveron como obxectivo apoiar autónomos e pequenas e medianas empresas da provincia de 91 concellos.